Que tal, sábados, moi boas tardes. Un mozo de 20 anos faleceu esta noite na Coruña despois de ser acoitelado. Sucedeu no Parque de Santa Margarida. O presunto homicida fuxiu do lugar, pero detiverono pouco despois. Está á espera de declarar ante o xuíz mentres permanece no cuartel de Lonzas. Un incendio devora unha vivenda no concello ourensán da Mezquita. O lume arrasou unha casa do lugar de Vilabella e afectou tamén as vivendas lindeiras, que sufriron, como ven, importantes danos. Esta señora maior que tuveron que sacar. Bueno, ese é cemento de llao, pero noso é madeira. O siguiente é madeira e o terceiro é madeira. Houber ardido este cacho todo. Polo menos 12 persoas morreron e outras 29 quedaron feridas nun ataque terrorista contra unha celebración xudía nunha praia de Sydney. A policía australiana confirma que neutralizou 2 dos atacantes. Un deles abatido durante o tiroteo. Fontes policiais confirman tamén que lanzaron bombas caseiras contra os inocentes, pero que non as fixeron detonar. Lara Méndez defendeu esta mañá a actuación do seu partido no caso Tomé. Dixo que se actuou en horas. Mentres seguen as voces discordantes dentro dos socialistas galegos que lle piden máis responsabilidades á directiva. Un caso que reaviva as divisións internas no PSDG. Escoitamos as sensibilidades de todo o mundo e entendemos o malestar porque o compartimos. Unha nova manifestación contra o proxecto da Alpín Palas de Rei percorreu este domingo as rúas de Santiago, contou co apoio dos principais partidos da oposición. O remate recreouse un bosque autóctono mediante paraucas decorados con follas de carballos e castiñeiros para evocar así a protección do bosque fronte ao que consideraron unha ameaza medioambiental pro territorio. E os Reis Magos tamén chegaron algo adiantados esta mañá ao Belén vivente de Brives, en Cambre. Alí case un cento de veciños recrean cada ano o nacemento de Xesús. Hai xa máis de 2 décadas que o fan e entre todos conseguen que participen varias xeracións. Esta mañá os doces tampouco faltaron e das cociñas saíron filloas e rosquillas. Lara Méndez, a número 2 do PSDG, defendeu esta mañá a súa actuación e a da directiva socialista no caso Tomé. Asegurou que se actuou en horas dende que tiveron constancia da denuncia. Desde dentro do partido piden máis responsabilidades, igual que os nacionalistas que precisan máis explicacións. A cúpula socialista en Galicia non move ficha. Aseguran que foron contundentes ante as denuncias sobre acoso sexual contra o seu exlíder en Lugo, José Tomé. E a dirección actuou en horas. Non o teñen tan claro outras mulleres do partido. A dimisión da secretaria de Igualdade, Silvia Fraga, fíxoas reaccionar. Pensan que non tiña que ser ela que dimitise e abogan por un cambio profundo dentro do partido. Tamén as xuventudes socialistas galegas piden respostas claras. Aseguran que hai contradicións na mensaxe. Escoitamos as sensibilidades de todo o mundo e entendemos o malestar. Nos escoitamos a unha terceira persoa que nos trasladou o testimonio dunha víctima. Animámola a denunciar que é o que podemos facer. Os nacionalistas seguen pedindo explicacións. Porque hoxe o que sabemos é que esas denuncias se coñecían, que non se actuou con rapidez e, desde logo, creo que esas non son as prácticas que deben de ir adiante. Polo momento non aclaran se abandonarían o pacto cos socialistas na Deputación de Lugo. José Tomé xa non forma parte do partido, pero o certo é que o manter a acta de deputado en Lugo convértese en chave. Nacionalistas e socialistas precisan do seu voto para seguir o fronte da institución. Unha nova manifestación contra o proxecto da macrocelulosa da Altri en Palas de Rei percorreu este domingo as rúas de Santiago. Contou co apoio dos principais partidos da oposición. A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, resaltou o clamor social que hai contra este proxecto.
Na representación socialista non estaba como habitualmente o secretario xeral Gómez Besteiro, pero sí a súa número 2, Lara Méndez, quen criticou o modelo industrial da Xunta e exixiu que se dea un portazo definitivo ao proxecto. A mobilización partiu da Alameda e finalizou na Praza do Obradoiro. O remate recreouse un bosque autóctono mediante paraguas decorados con follas de carballos e castiñeiros para evocar a protección do bosque fronte ao que consideran unha ameaza medioambiental para o territorio. Estamos aquí para defender que os recursos que temos sexan para as nosas fillas e fillos e non para que acaben nas mans de empresas que o único que nos traen é pobreza e o único que queren é roubar os nosos recursos a conta do que sexa. A sociedade galega estamos en contra de que se esquilmen os nosos recursos. Estamos en contra de que nos deixen a contaminación de por vida. Estamos en contra deste modelo de industrialización que significa inzar Galiza con celulosas e con minas. A secretaria xeral dos Populares Galegos, Paula Prado, instou hoxe o BNG a retirar o seu apoio ao goberno socialista ante os casos de acoso sexual como que se investiga na Diputación de Lugo. Non pode ser que hoxe o Bloque Nacionalista Galego se manifeste, pero non contra quen se ten que manifestar. A manifestación real que hoxe tiña que liderar a señora Ana Pontón era contra un goberno no que hai presuntos acosadores sexuales, contra un goberno donde está instalada a corrupción e está en completa descomposición. Pedro Sánchez reaparecía hoxe na campaña electoral extremeña no momento máis complicado dos seus 7 anos de goberno. O líder socialista asegurou que actúan con contundencia e transparencia contra a corrupción e o acoso sexual no seo do partido. Desde o Partido Popular falan dun goberno que está cao e denuncian que os aliados do goberno seguen amparando a Sánchez. Última fin de semana da campaña electoral en Extremadura. Pedro Sánchez reivindicou a bandeira do feminismo e dixo que paga a pena gobernar para defender o Estado do benestar e a igualdade. Admitiu que se puideron cometer erros, pero insistiu en que os dereitos das mulleres chegaron da man do PSOE e que foron pioneiros no protocolo interno para evitar casos de acoso. Actuamos con contundencia, somos los primeros en poner en pie este protocolo y lo hacemos con contundencia y con transparencia. Al igual ocurre con la corrupción, que es una traición al Partido Socialista y a los principios del Partido Socialista. Desde o Partido Popular afirman que o goberno está noqueado polos escándalos que se suceden e que os seus aliados parlamentarios nin sequera lle piden explicacións públicas a Pedro Sánchez. Que estamos ante un gobierno que está cao. Y cao por la espiral de corrupción y de acoso sexual. Y esto los socios lo saben perfectamente. Pero no valen palabras vacías. Lo están amparando y lo están protegiendo. No están exigiendo ningún tipo de responsabilidad. En paralelo, o PP denunciaba esta mañá a ausencia de Sánchez e de 12 ministros na sesión de control no Senado o martes vindeiro. Alfonso Rueda reuniuse esta mañá cos alcaldes máis novos do Partido Popular en Galicia, unha xuntanza na que Rueda puido coñecer de primeira man as inquedanzas dos mozos galegos. Neste sentido, o presidente do PPDG asegurou que vai seguir traballando para resolver os problemas dos máis novos, entre eles o acceso á vivenda. Rueda contrapuxo o modelo de xestión do goberno galego aos escándalos do Partido Socialista. O que estamos vendo, co Partido Socialista tamén en Galicia, o espectáculo que nos deu na provincia de Lugo esta semana, o espectáculo que están dando, como decía en España, a complicidade absoluta do BNG, que goberna con todos eles e que mira para outro lado cando ten que reaccionar con contundencia e non o fai. Eu alégrome moitísimo de que nos esteamos outra cousa. Chile afronta este domingo unha xornada crucial coa segunda volta das presidenciais que disputan o ultradereitista José Antonio Caz e a comunista vencedora da primeira volta, Janet Jara. As sondaxes indican que Chile elixirá para suceder a Boric o primeiro presidente da ultradereita desde o retorno da democracia, Cast, líder do Partido Republicano, que conta agora co apoio de toda a dereita. Jara, a fronte da coalición progresista máis ampla da historia do país, tería escasas posibilidades de facerse coa presidencia. O resultado está nas mans de máis de 15,6 millóns de electores con voto obrigatorio. En España, uns 21.000 chilenos están chamados ás urnas en centros abertos en Barcelona, Valencia e Madrid.
Polo menos 12 persoas morreron e outras 29 quedaron feridas nun tiroteo registrado nunha praia de Sydney, en Australia. O ataque foi realizado por 2 pistoleiros que dispararon sobre un grupo que preparaba unha festa xudía. Son os primeiros momentos do tiroteo na praia de Bondi, en Sydney, Australia. Polo menos 2 pistoleiros dispararon indiscriminadamente contra un grupo de xente que celebraba unha festividade xudía na praia. Eu estaba retirando uns pratos no restaurante, escoitei os disparos. Escoiteinos, vin correr a xente e pensei, seguro que foi un tiroteo illado. Isto non é Estados Unidos, non é un masacre. Pero resulta que si o foi, e xa todos saímos correndo, di William, camareiro nun establecemento da zona. Polo menos 10 persoas morreron a consecuencia dos disparos, aínda que os medios de Sydney xa falan de 12 falecidos. Entre os mortos podería estar un dos pistoleiros e un policía. Polo menos outras 29 persoas quedaron feridas, algunhas delas graves. Os pistoleiros, polo menos 2, fixeron máis de 50 disparos contra os participantes nunha festa que celebraba na praia a comunidade xudía australiana. Os medios de Sydney din que o segundo pistoleiro está detido e en estado crítico. A policía de Sydney identificou un dos atacantes como Navid Akram. O goberno australiano viña advertindo que desde que comezou o ataque israelí contra Gaza incrementouse a violencia contra a comunidade xudía en Australia. Outro tiroteo nun campus universitario dos Estados Unidos deixa 2 mortos e 9 feridos. A policía realiza unha intensa busca do autor dos disparos. As 2 vítimas mortais son estudantes da Universidade de Brown no estado de Rhode Island, un dos centros da elite nos Estados Unidos. O sospeitoso é un home que vestía de negro, probablemente con máscara, grabado polas cámaras de seguridade que fuxiu a pé do lugar dos feitos. Varios dos feridos, alumnos dunha escola de Enxeñería e Ciencias Físicas, están graves. O suceso prodúcese nunha semana de exames finais nunha universidade con máis de 10.000 estudantes matriculados. Aquí en Galicia, un apuñalamento esta noite no Parque de Santa Margarida custoulle a vida a un mozo duns 20 anos. O presunto homicida fuxiu do lugar, pero foi detido pouco despois. A espera de declarar ante o xuíz, permanece no cuartel de Lonzas, Alejandro Álvarez. Sí, efectivamente, permanece detido aquí neste cuartel de Lonzas a espera de pasar a disposición xudicial, algo que, segundo nos indican fontes policiais, previsiblemente non aconteza ao longo desta xornada. Así que nas vindeiras horas vaiselle tomar declaración a diversas testemunhas que presenciaron os feitos. Feitos que acontecían onte a última hora da tarde nas inmediacións dese Parque de Santa Margarida. Todo parece indicar que o detonante foi unha discusión entre os 2 homes por causas que aínda se están a investigar. Nun momento desa pelexa, un dos homes sacou unha arma e acoitelou a víctima provocándolle a morte. Como tamén indicaba Raquel, o presunto agresor fuxiu do lugar dos feitos, pero foi localizado pouco tempo despois por unha patrulla da Policía Nacional nas inmediacións dese mesmo parque. Como ben decimos, nestes momentos permanece detido aquí neste cuartel de Lonzas a espera de pasar a disposición xudicial. A zona amenceu precintada e baixo a vixilancia dunha patrulla da Policía Nacional. Xa coa luz diurna, os axentes inspeccionaron de novo a ampla área acordoada, máis polo miúdo na contorna dos aseos. Aquí foi, segundo relataron varias testemuñas, onde comezou a lea entre os 2 homes por motivos que polo momento non trascenderon. A vítima, duns 20 anos, recibiu varias navalladas, unha delas mortal. O equipo sanitario que se desprazou ao parque xa topou sen vida. O seu agresor intentou fuxir, pero as forzas de seguridade localizárono e prendérono pouco despois na Rúa Sagrada Familia, non demasiado lonxe de Santa Margarida. Permanece nas dependencias do cuartel de Lonzas e non se prevé o seu traslado aos xulgados ao longo do día. O detido ten antecedentes penais. Adoitaba pasar as noites no parque, canda outras persoas que habitualmente dormen baixo as mesas cubertas situadas preto dunha das entradas. Usuarios e traballadores desta zona verde, unha das máis importantes da cidade, laiábanse hoxe polo sucedido, pero non se mostraban sorprendidos. Denuncian que o consumo de drogas e alcohol e as liortas frecuentes causan inseguridade nun espazo tradicionalmente de encontro e gozo familiar. Pois suceso tamén na autovía 6, un home que baixou do seu coche sen chaleco reflector morreu atropelado cando camiñaba pola calzada. A vítima era un veciño de Arzúa de 46 anos.
O atropelo mortal sucedeu á altura do concello lugués de Begonte. A Garda Civil investiga os motivos que levaron a vítima a botarse a andar pola autovía e de noite. Esta fin de semana está sendo especialmente tráxica para os motoristas. Esta mañá un home de 30 anos faleceu na localidade madrileña de Fresno del Torote. Hoy se lle dabía a súa moto. Case a mesma hora, en Espelúi, en Xaén, outro motorista morría decapitado por un cable despois de irse fora da estrada por razóns que aínda se están investigando. Nesa mesma comunidade, en Andalucía, tamén morreu un home de 51 anos por un accidente coa súa motocicleta na Serra de Granada. E un incendio calcinou esta noite novamente unha casa na provincia de Ourense. Desta volta foi en Vilabella, na Mezquita. A propietaria non estaba na vivenda. Os equipos de emerxencias evitaron que as lapas estendesen aos inmobles lindeiros. Nun deles vivía unha muller de idade avanzada que tivo que ser desaloxada por precaución. Tan só quedaron as paredes en pé. Eran contra as 3 da mañá cando un veciño alertaba de que estaba a arder esta casa na praza de Vilabella. Dous ao servicio e viu mutar llamas. Veixou correndo, chamou a estos veciños os primeiros. Máis que levantei a persiana, xa estaba todo en llamas. É suerte que viñeron bastante pronto os bomberos e o alcalde que trou camión bomba do ayuntamiento, pero xa estaba moi avanzado o lume. As lapas estendéronse rapidamente pola vivenda. A súa propietaria non estaba na casa, así os 3 cans cos que convivía. Un deles conseguiu salvarse. Arderon os animales dentro, os perrillos e a chavala moi mal, pobriña. No momento non se encontraba, menos mal, porque senón, non sei. Os equipos de emerxencia centráronse en evitar que o lume se estendera ás casas lindeiras. Nunha delas dormía unha muller de avanzada idade que foi levada xunto aos familiares. Pois empezamos a atacar este frente, que xa reventaran as ventanas. E nada, tuvemos que defender aquela casa e esta, que era o máis importante, que esta xa non había nada que decirlle. Si, non había unha señora que tuveron que desalojar nunha silla de rodas. Era outra casa por acalao. Esta señora maior que tuveron que sacar. Bueno, ese é cemento de llau, pero noso é madeira. O siguiente é madeira e o terceiro é madeira. A hubiera ardido este cacho todo. Conseguiron que os danos nas vivendas lindeiras foran mínimos. E humo e está todo moi sucio, pero nosotros no... Llau todo de madeira. Pero claro, debeu ser un cortocircuito, porque aí non había... A cociña non había lume, nin había nada. Os traballos de extinción alongáronse durante a mañá. A moito punto quente ainda, porque claro, caiu o tellado, caiu o material todo ao suelo, e agora hai que remover e enfriar, remover e enfriar. Un veciño que colaborou na extinción precisou atención sanitaria por inhalación de fume, pero xa recibiu a alta. A propietaria da vivenda trasladarase a vivir a Vilabella dende Cataluña hai menos dun ano. O Concello estuda a súa situación para ofrecerlle axuda. A Garda Civil desartellou un punto de venta de drogas en Melide e detivo un home como presunto autor dun delito contra a saúde pública. A operación iniciouse tras detectar unha trasfega constante de persoas alleas ao barrio a un inmoble da localidade, o que xeraba alarma social entre os veciños. O edificio acudían consumidores tanto de Melide como das localidades limítrofes. No rexistro do domicilio, os axentes atoparon drogas, diversos útiles de preparación e 1.000 euros en efectivo. O xulgado de Arzúa decretou o ingreso en prisión do detido. E tamén a Garda Civil desmantelou unha organización criminal en Navalmoral de la Mata, en Cáceres. Estafaban persoas vulnerables por medio dunha suposta actividade espiritual. A rede criminal cobrou 200.000 euros nun ano por realizar un suposto acompañamento espiritual para superar situacións adversas. Hai 4 detidos e unha decena de vítimas, a maioría procedentes de países da América do Sur e América Central. Os ingresos realizábanse principalmente a través de Bizum. Despois de deixar centos de incidencias nas Illas Canarias, a borrasca Emilia trasládase agora ao sueste peninsular, onde hai ameaza de inundacións en varios lugares. Emilia obrigou a activar alertas vermellas por chuvias torrenciais en Andalucía e na Comunidade Valenciana, onde nas vindeiras horas pode registrarse chuvias de entre 120 e 250 litros por metro cadrado en 12 horas. O temporal tamén vai afectar a Murcia, aínda que en menor medida. Os ventos e o mal estado do mar asociados á borrasca obrigaron a suspender as liñas marítimas entre Alxeciras e Ceuta e dificultan a circulación dos trens no sur de España. Emilia ocasionou centos de incidencias leves nas Canarias que seguen afectadas polo frío, os fortes ventos e a neve nas zonas altas.
Unha pequena empresa de Cambados transforma as algas que chegan ás costas nun fertilizante sen residuos químicos. Xo probaron con bo resultado en viñedos das Rías Baixas para sustituir os fitosanitarios. Traballan para poder empregar as algas en produtos farmacéuticos e tamén cosméticos. A acumulación de algas nas praias supón un contratempo para as confrarías. Matan o marisco e retiralas dá traballo e gasto. Hai estudos que calculan entre 5.000 e 7.000 toneladas as algas que chegan cada ano ás nosas costas. Hai anos usábanse para estercar as leiras e foi esa idea que recolleu Elena Fontán, oceanógrafa de profesión, para crear un fertilizante con algas galegas. Empezamos as nosas probas fai 2 anos con bodegas, aplicando en viñedos daqui da zona, bodegas moi recoñecidas. As probas saliron moi ben, afinamos máis a nosa fórmula e agora estamos intentando metelo tamén en outros sitios como invernadoiros ou casas particulares, pódese comprar en tendas agrarias, etc. A empresa, pequena, integrada por 4 mulleres e con sede social en Cambados, aínda está dando os seus primeiros pasos. Agora mesmo venden un produto baixo a marca Salgada Bio, destinado ao sector do agro, unha especie de fertilizante natural. Non é un fertilizante como tal, é un bioestimulante. Entón, a diferencia con outros bioestimulantes é que non é de algas verdes, que son as típicas daqui, normalmente os que hai no mercado son de algas pardas. Nós temos o certificado europeo, certificado ecolóxico, somos, creo, me atrevería a decir, os únicos que o conseguimos en España nun abono destas características e aparte nos utilizamos só procesos físicos, non utilizamos nin químicos, nin facemos fermentacións, nin facemos maceracións, é todo en fresco. Teñen outros proxectos. O seu proceso produtivo favorece a obtención de extractos naturais que poden ser utilizados en campos da alimentación animal, farmacia ou cosmética. O cambio de hábitat do xabaril fai que cada vez aparezan máis exemplares en contornas urbanas e zonas habitadas. Dentro do plan de control desta especie, a caza con arco ten un papel fundamental nestes espazos. A caza do xabaril con arco é un método que se emprega sempre baixo autorización en zonas urbanas e en aldeas. Para conseguir o permiso neste último caso, primeiro é necesario que os axentes medioambientais certifiquen que os porcos bravos produciron danos en terreos agrícolas. Donde un propietario ten un problema cun xabarín, os axentes de medio ambiente veñen e certifican que iso é así, fan o informe correspondente, e logo con ese informe é cando se nos autoriza a facer a espera, nun lugar concreto, puntual, localizado, durante un tempo determinado. Son esperas puntuales por danos en esa zona. A caza faise desde un punto elevado como medida de seguridade. O que se busca é que a frecha caia no chan e non saia despedida. Concretamente, a caza con arco, polas súas características, de que non fai ruido e non causa alarma social, e a súa peligrosidade é mínima, porque sempre se fai de unha plataforma superior a inferior, co cal a flecha che vai quedar aí, non vai haber ningún tipo de flecha aí solta. Segundo o responsable de caza con arco da Federación Galega, o problema non é de sobrepoboación da especie, senón de cambio de hábitats. Non é que haxa moitos máis. Os cazadores no monte ao mellor poden dicir que hai menos, e posiblemente sea certo. O problema é que os xabaríns que hai anos empezaron a estar cerca das poblacións en zonas que van quedando a monte, que non se cuidan, non se cultivan, pois eran 2 ou 3 que quedaban por aí encamados, e esos animales agora xa se están reproducindo en ese entorno. A Xunta declarou en outubro a emerxencia cinexética temporal para controlar a poboación de xabarís, unha medida que permite a caza libre e sen límite en 254 concellos e que estará en vigor ata febreiro do próximo ano. En Abadín, a conselleira de Política Social, Fabiola García, vende visitar as obras da futura residencia de maiores que se prevé que entre en marcha a mediados do vindeiro ano. Acompañado do alcalde e outros membros da corporación deste concello lucense, percorreu a instalación dotada de 44 prazas. A obra enmarcase no plan de centros residenciais en zonas rurais que está a desenvolver a Xunta de Galicia.
Unha residencia de maiores de 44 prazas que lle vai a dar ese servicio de primeira calidade, esa atención residencial 24 horas a todos os veciños deste concello de Abadín, pero tamén de toda a comarca. Unha residencia que se vai a poñer en marcha da man tanto do concello de Abadín como por parte da Xunta de Galicia, que vende a aportar 1.200.000 euros dentro dese plan de investimentos espallado por toda a xeografía galega. E coñecemos agora un pouco máis da historia de Raiolas, que cumpre 25 anos. Este venres celebráronse en Lugo os 25 anos de Raiolas, 25 anos dunha entidade que naceu a beiro de varias familias que buscaban crear un apoio estrutural para as persoas con autismo. Hoxe contan cun 100 de usuarios, pero aínda teñen moito que reclamar. Necesitamos técnicos, necesitamos psicólogos, necesitamos terapeutas, etcétera, etcétera. O centro este que temos principal, xa se nos queda pequeno, é dicir que necesitaríamos incluso ter un espacio máis grande para poder desempeñar ben todas esas actividades. Por outra parte, pois temos un centro de día para xente maior de edad, que sería o cubrir unha seguinte fase. Bueno, temos que estar cobrindo estas dúas infraestructuras. Tamén demandan maior interese da sociedade en entender mínimamente que é o trastorno do espectro autista. Gente que antes pasaba desapercibida, pois hoy se está diagnosticando con TEA. También es cierto que los diagnósticos se veían dificultados por otras comorbilidades que estaban dificultando este diagnóstico, como por ejemplo pues otro tipo de trastornos como TEA o altas capacidades. Por eso hoy en día hay mucha más gente con TEA. Se estima que un nacimiento de cada 48 va a ser una persona con TEA. Reivindican unha oportunidade para as persoas con TEA que suporía un beneficio para a sociedade. Demostrar o que sí son capaces de facer pois en áreas de tecnoloxía, de deseño, áreas artísticas, informáticas, as ciencias no seu amplo abanico, pódese demostrar que poden facer os traballos, desenvolvelos moito mellor en moitos casos cos neurotípicos. Entón, creo que hai que darlles esa oportunidade e non poñerlles o freo na entrevista persoal. Na actualidade, Raiolas ten lista de espera. Seguimos con máis asuntos. A moitos mariñeiros embarcados en pesqueiros ou buques mercantes tócalles pasar estas datas lonxe das súas casas. É o caso dos estranxeiros que fan escala ou teñen a súa actividade no Porto de Vigo. Hoxe xuntáronse para facer deporte e pasar unha xornada de convivencia, Xoan Pereira. A comunidade de mariñeiros estranxeiros que traballan no Porto de Vigo é numerosa e diversa. A moitos deles cadralles pasar estas festas en terra, lonxe das súas familias e das súas casas. A Autoridade Portuaria de Vigo organiza dende hai 4 anos un torneo de fútbol sala en que participan equipos de diferentes nacionalidades. É un xeito de facer convivencia entre os propios traballadores e tamén de facer máis levadía a súa estancia en Porto durante estas datas. De futbolística, despois de meses embarcados, as pernas non están para exquisiteces técnicas. Estoy muy cansado, ¿sabes? Cuando corre un poco, cansado. Por eso no tengo mucha fuerza, porque tengo mucho tiempo sin jugar y tal. O importante é compartir unha xornada lúdica e afastada do traballo que lles faga máis levadía a súa estancia en terra lonxe dos seus países de orixe. Era también pasar unas fechas importantes que quizás no lo pasamos en familia en Perú, pero es un sacrificio para la familia y también compartimos algo bonito con todos por acá. Senegaleses e peruanos conforman o colectivo máis numeroso de mariñeiros enrolados en pesqueiros de baixura e altura. Os policías portuarios participan tamén cun equipo propio. Buscar la integración, ¿no?, de nosotros mismos, que somos autoridad portuaria y policía, que los vemos por aquí todo el año, también que sepan que estamos ahí para cualquier cosa. No es solo llegar aquí el día, es buscar todo el año una convivencia. O propósito é ofrecerlles aos mariñeiros que realizan o seu traballo no Porto Vigués un xeito distinto de pasar estas festas. Es una forma de dignificar y además de esta iniciativa hacemos iniciativas de entregarles pues regalos, saber cuáles son sus necesidades. Están ahora haciendo una encuesta para preguntarles cómo puede ser el puerto más acogedor para ellos en los meses que van a estar aquí. A oportunidade de que durante 2 veces ao ano, que cando fan a parada obligatoria, podemos falar con eles e por eso podemos organizar este torneo de fútbol onde veñen todas as tripulacións que pasan a bordo dos barcos as Navidades.
Seguramente son máis hábiles coas redes e o temón que cun balón, pero o recordo dunha xogada acompañaraos cando volvan a bordo. E os Reis Magos tamén chegaron algo adiantados esta mañá ao Belén vivente de Bribes, en Cambre. Alí case un cento de veciños recrean cada ano o nacemento de Xesús. En Cambre, a Virxe María e San Xosé chegaron ao antigo mosteiro de Bribes para o nacemento do neno Xesús. Atoparon na horta e no patio deste lugar unha aldea completa, na que non faltan artesáns nin labregos, e tamén o acubillo dos animais propios do portal. Llevo viniendo aquí desde que nací, fui también niño Jesús y aquí estamos. Es tradición de la familia y vamos generación por generación. Hai xa máis de 20 anos que a Asociación de Veciños organiza este Belén, co apoio da Fundación Venancio Salcines, e entre todos conseguen que participen varias xeracións. Miña tarefa é reclutar os nenos, que cada día é máis difícil. Reclutar os nenos, ensayar un poquinho así con eles, organizarlles os postos para que non haxa problemas. Fago distintos traballos, pescadeira, panadeira, lavandeira, ferreira, alfareira e moitos máis. Iso é unha satisfacción para a parroquia e hoxe a parroquia está colaborando moito. Que antes había que andar, podes vir, non podes vir, pero agora non, agora ao contrario, agora, podo ir. E iso para nós tamén é un orgullo. Durante a mañá as cociñas do poboado non se apagaron. Hai que amainar a fame da veciñanza porque son oficios duros os que se realizan na aldea. Aquí estamos traballando desde primeira hora da mañán, preparando o almohado para as filloas, rosquillas e buñuelos. Desde as 3 ata as 6 o Belén seguirá vivo e para rematar participarán todos nun concerto de Nadal na igrexa de San Cibrao. A gastronomía galega é un motor de atracción de visitantes que buscan gozar da excelencia dos nosos produtos e do bo facer dos cociñeiros. Na nosa comunidade celebranse cada ano máis de 300 festas gastronómicas para exaltar produtos como o berberecho de Noia, que hoxe ofrece os que se achegan ata alí o seu marisco estrela, Xol Rodríguez. Un berberecho, Raquel, que se pode degustar acompañado de arroz ou en empanada de trigo ou de millo, e todo por un donativo duns 5 euros que vai íntegramente destinado á Cruz Vermella e a Cáritas. Dende a 1 desta tarde foron centos as persoas que decidiron asistir a esta alameda aquí en Noia para degustar estas preparacións acompañados de amigos, de veciños e de familiares, gozando non só do bo ambiente, senón tamén, como poden ver, do bo tempo. En definitiva, e a vista da afluencia que aínda continúa desta hora, podemos falar xa de éxito nesta 8ª xornada da exaltación do berberecho de Noia. A excelencia da gastronomía galega é un valor engadido ao noso patrimonio cultural e natural. Atrae visitantes fora das épocas do ano con maior afluencia, como o verán. Somos xente que celebra arredor dunha mesa ben provista e boa mostra son as 330 festas gastronómicas que se organizan cada ano. Festas en que se ofrecen a mantente os mellores produtos do mar ou do agro e que son parada obrigada para moitos, dende o cocido de lalín ata o polvo do carballiño, os melindres en Melide ou o bonito de Burela. Hai para todos os gustos en calquera época do ano. Esta fin de semana tocoulle o produto estrela da ría de Noia, o berberecho. Al que fomentas o berberecho a escala, pois vamos ir a comarco en galega, por 5 euros podes disfrutar dunha empanada de millo, un cacho empanada de millo, de trigo, un arroz sabrosísimo. Empanada de berberechos, de trigo e de millo, moi boa, moi boa. O berberecho e o arroz está buenísimo. Cada temporada trae produtos cos que facer maxia na cociña e en cada comarca descubrimos elaboracións diferentes para sacarlle o mellor partido. Dende a cociña tradicional ata de vanguarda, a nosa comunidade ofrece unha viaxe pro Padal con tantas paradas como queiramos imaxinar. O palmarés da 31 edición dos premios Forqué que outorgan aos produtores españois tivo protagonistas galegos. O filme decorado dirixido por Alberto Vázquez con coproducción de Habano Producións e participado pola Televisión de Galicia recibiu a distinción a mellor longametraxe de animación. E a produtora Emma Lustres, cofundadora de Vaca Films,
a medalla de ouro á súa traxectoria. Finalmente, será de Oliver Laxe, que vai representar a España na carreira aos Óscar, marchou, porén, de Baleiro. O galardón á mellor película de ficción a que era candidata recolleuno a Lauda Ruiz Darzúa polos Domingos, a gran gañadora da noite, co premio tamén a mellor interpretación feminina para Patricia López Arnaiz. E coñecemos deste punto en que andan a traballar os compañeiros da Hora Galega. María Lamela. Moi boas, pois hoxe en Hora Galega falaremos dun tema que en maior ou menor medida estamos a sufrir todos nas nosas casas, a gripe. Ademais, nesta tempada, ca entrada da variante K, que ten os mesmos síntomas que a gripe A, pero ollo porque é máis intensa e máis contagiosa. O perigo é que os test non a recoñecen. Bueno, tanto é así que na primeira semana do mes 300 persoas en Galicia ingresaron no hospital por mor da gripe. Pero non se preocupen porque hoxe en Hora Galega temos a Cristian Bispo, noso enfermeiro, que nos falará de todo que temos que saber sobre esta variante e, sobre todo, sobre a súa prevención a partir das 4 da tarde. Agardamos vos aquí en Hora Galega. E unha vez máis, temos que darlles as grazas. A Televisión de Galicia liderou este sábado prime time cunha cota de pantalla do 10%. Foi tamén a segunda opción máis vista en Galicia na franxa da mañá e tamén do mediodía. Entre os formatos con maior audiencia da xornada, o telexornal e os deportes do serán. Os programas Gaña a túa aldea e a Liga dos cantantes extraordinarios. Imos xa cos deportes e ímonos deter na derrota do Deportivo en Riazor. Irene. Si, Raquel perdeu por 0-3 ante a Real Sociedade B. Faltoulle pegada ao equipo de Antonio Hidalgo e Riazor acabou asubiando uns minutos e vemos como foi ese partido.